Costa Galega reúne as mellores condicións para a explotación de algas. O 95% das algas que se recollen na nosa comunidade acaban nas industrias dietética, farmacéutica e nas conserveiras. A parte que se destina á alimentación é mínima e é que as algas nunca formaron parte da dieta dos galegos. A verdura de mar só se comía nas épocas de penuria. Pero hoxe son un produto para gourmets. Na última década, o consumo de algas na alimentación non para de medrar. A imantalia ou espagueti de mar é unha alga parda, alongada e estreita, moi frecuente nos litorais rochosos, con augas profundas e axitadas. Das variedades atlánticas é a máis cotizada. Pero estas algas hai que apañalas frescas. Non valen as que chegan á praia coas arribazóns tras temporais. Son recolledores de algas silvestres. A súa zona habitual de traballo está moi preto do Parque Nacional das Illas Atlánticas. A recolleita faise entre os meses de febreiro e xullo. Un proceso manual que se fai metido na auga, entre as rochas batidas polas ondas. Unha tarefa dura e ás veces arriscada. Poden sacar ata 4 toneladas de algas diarias que acabarán converténdose en 400 kilos de algas secas. O ano recolleitanse máis de 200 toneladas de nori, de wakame, de agar, de dulce ou espagueti do mar. En Galicia estas especies atópanse en estado silvestre na baixa mar. Hoxe foi unha xornada pouco productiva. O mal tempo obriga a facerse en retirada antes do previsto e hai que conformarse con 1.500 kilos de espagueti do mar. En Galicia hai varias empresas que se adican á recolleita de algas. Esta de Algamar é unha das máis importantes e antigas. Leva unha década recolectando e transformando algas mariñas. Xa na terra, as algas frescas seleccionanse e clasifícanse. Despois sécanse nestas cámaras a baixa temperatura, a 45 graus. As algas secas mantéñense en perfecto estado durante anos.